Todo listo para que comece a cuarta fase de limpeza de dársenas que se pon en marcha dende Portos de Galicia. O presidente desta entidade sinalou que serán 5 as zonas onde actuarán nesta cuarta fase, entre as que se atopa o porto de Vilanova da Arousa, o de Meloxo no Grove, Baiona, Bueu e Cesantes, no concello de Redondela. O que pretendemos co plan, é retirar do fondo das dársenas diferentes materiais, diferentes obxetos que a veces de xeito accidental e outras veces con certa intencionalidade quedan depositados, e así dese xeito tamén mellorar a seguridade nas augas interiores, impulsar a protección da fauna mariña, porque moitas veces que haxa ese tipo de obxetos acaba afectando a esas especies e tamén reforzando a sostibilidade ambiental dos nosos peiraos. O presidente de Portos de Galicia quixo deixar ben claro que non se trata de realizar unha dragaxe, senón da recollida de residuos que van caendo nesas dársenas. Queremos sempre decir tamén que unha limpeza do fondo dunha dársena non é unha dragaxe propiamente dita. A dragaxe é outro tipo de actuación donde, se adoitan retirar materiais que poden ser lodos, que poden ser áridos, etc. Isto é, insisto, obxetos que van caendo nas dársenas. A veces, decía antes que a veces se ten dado que caen accidentalmente contedores, a veces o que caen son nasas, caen tamén caixas de manipular peixe, etc. Durán lembrou que no pasado ano recolleron 85 toneladas de lixo desas dársenas e que os traballos neste 2017 comezarán o vindeiro 18 de setembro e terán unha duración aproximada dunha semana.